Os peregrinos son, e tamén o eran daquela, unha importantísima fonte de riqueza. Desde o descubrimento da tumba do apóstolo no século IX, o crecemento da cidade foi unido ao fenómeno das peregrinacións ao sepulcro. En a época de Xelmírez, deuselle o pulo definitivo ás peregrinacións. Isto provocou un aumento do comercio, situación que beneficiaba a Igrexa porque lle cobraba impostos aos comerciantes.